tres autonomías e dúas autoridades científicas na celebración en Noia do Día Internacional da Nai Terra e do Día Mundial do ADN. O Coliseo Noela acolleu esta mañá un acto que congregou a dúcias de alumnos de tres autonomías e cinco concellos galegos cun neso común, o Proxecto Climántica. Trátase dun proxecto realizado no marco da Alianza Europea para a Innovación Educativa Educo do USCEAN Erasmus Plus. No Día Internacional da Nai Terra e o Día Mundial do ADN, os alumnos presentaron as investigacións realizadas ao longo do curso sobre a conservación da biodiversidade fronte ao cambio climático. Para coñecer máis polo miúdo ADN, contaron coa participación do catedrático e director do Centro Nacional do Xenotipado, Ánxel Carracedo, e para descubrir a biodiversidade, contaron co catedrático de Ecoloxía da Universidade de Vigo e director do Campus do Mar, Emilio Fernández. A valoración desta actividade en concreto, da actividade de climática e intercambios 2017 das tres autonomías no marco da Alianza Europea Educación Erasmus Plus está desenvolvendo moi ben, fenomenal. As actividades que fixemos en Canarias foron todas moi enriquecedoras, os proxectos de investigación que fixeron os alumnos sobre os diversos impactos do cambio climático nos cinco concellos galegos, nas outras comunidades autónomas tamén foron proxectos que nos deixaron elementos moi relevantes. As actividades en Galicia foron actividades moi interesantes, especialmente para as dúas comunidades autónomas que nos acompañan, para Castela e León e para Canarias. E o día de hoxe tivemos a sorte de dispoñer das figuras máis relevantes para as temáticas que queríamos tratar en base aos dous días internacionais que celebrábamos no proxecto. Entre os proxectos presentados polos alumnos de Canarias, Castela e Galicia, destaca o berberecho de Testal e o cambio climático presentado por alumnos do IES Birse do Mar de Noia, ou Impactos do cambio climático sobre a píllara das dunas, presentado polos alumnos do IES Praia Barraña de Boiro. A visión máis directa que podemos sacar por o tipo de estudo que se fixo foi a da píllara das dunas de Boiro, na que concluíron que o feito de que teñamos situacións de tempo veraniego, digamos, adiantado en períodos primaverais, a desconfiguración das estacións está a facer que a xente vai ás praias moi anticipado, con animais, cando se está iniciando a nidificación e que se perdan ovos e que se perda efectivos desa especie. E logo os outros estudos van máis en ir establecendo series como a que fixemos aquí en Noia sobre o berberecho, e para iso imos ter que necesitar seguimentos anuais como o que traballo que presentou o Rois ou que acaba de presentar o Rois ou de Noia, e o que estamos facéndonos con unha serie de datos que analizada a serie histórica será cando podamos sacar conclusións relevantes. Este intercambio de investigación sobre o clima e o cambio climático en diferentes rexións bioclimáticas é liderado polo IES Birse do Mar e conxunta 80 alumnos participantes. Este centro coordinou o intercambio durante a Semana Cultural e convidou ao acto a 150 participantes dos outros seis concellos. Do exterior de Galicia participan comunidades educativas de Canarias e Segovia no marco da súa Semana Cultural. De Galicia, ademais dos de Noia, participa o IES Praia Barraña de Boiro, o IES Poeta Añón de Outes, o CPI dos Dices de Rois e o IES Rosalía de Castro de Santiago.